Caldas non dá un paso atrás no seu rexeitamento ao estudo informativo do proxecto da variante oeste que ten sobre a mesa o Ministerio de Transportes. Hoxe entregaron na subdelegación do Goberno en Pontevedra case 4.000 alegacións. Todo o mundo estaba informado e sabía o que pasaba e mostráronse colaboradores e firmaron, moita xente levou para a casa alegacións para entregarlle aos familiares. E a verdad, o que é o Concello e xente de fora do Concello está todo volcado con nós e apóyanos. E, bueno, iso demostro que xuntamos 3.800 en 4 días. Se temos máis tempo, pois eu creo que xuntaríamos o doble ou o triple. O Concello, pola súa banda, entregou a alegación acordada por unanimidade no pleno do Concello de Caldas. Solicitan que o proxecto se divida en 2 estudos, un centrado na variante oeste e outro no acceso ao porto de Vilagarcía, a intervención que centra o rexeitamento veciñal. Temos autonomía suficiente como para que o estudo da variante oeste de Caldas, que ven sendo demandada dende fai máis de 20 anos en Caldas de Reis, sexa atendida de maneira independente. O acceso ao porto de Vilagarcía que nós nin pedimos, nin entendemos que faga falta. A partir de aí, creemos que sendo os estudios, que sendo estudiado de forma independente, van sair resultados completamente distintos, sobre todo que non van a afectar a maior parte das parroquias de Caldas, tal e como están facendo, que condicionan moito o seu futuro. O acto acudiron tamén os voceiros do BNG e do PP, amosando que nesta cuestión existe consenso en Caldas, a pesares de que hai matices nos seus posicionamentos. Unha proposta moito menos agresiva co rural caldense. A Ronda Oeste é unha vía branda, unha vía que permite desviar o tráfico entre a Nacional 550 e a Nacional 640 dunha forma permeable, que os veciños poidan cruzar, completada coa liberalización da AP9 no seu tramo de Caldas, e incluso cun novo enlace en B1000. Retrotraernos a necesidade da variante oeste, que sí é necesaria, para que fora enlazando a variante este por detrás da subestación eléctrica de Tibo ata a altura máis ou menos da fábrica de Clesa, para que todos nos entendamos. É que, tendo en conta que a salida da P9 está prácticamente a 700 metros da fábrica de Clesa, sería un anillo completo utilizando a P9 como complemento a ese anillo. O señor Óscar Puente ten que escoitar. Ademais desta recollida de alegacións, as plataformas están a organizar unha manifestación en Caldas para amosar o rexeitamento generalizado a esta variante oeste proposta polo Goberno Central. Celebrarase a fines de novembro ou principios do mes de decembro. Para convocar a todos os veciños e todos os que se sintan afectados por isto, directa ou indirectamente, a que estén con nos alí. Panadero asegurou que continuarán coa recollida de alegacións para presentalas antes do peche do prazo, que finaliza este venres 7 de novembro.